2 meses despois do seu inicio, as obras do futuro Parque da Parda avanzan en tempo e forma. O Concello de Pontevedra mantén a previsión inicial e calcula que os traballos estarán rematados no 2027. Así as cousas intentarase acurtar esta previsión. Non parece que haxa moitas cousas feitas, pero sí que hai moitas cousas feitas, sobre todo de sacar materiais que había que quitar, desentullar, etc. Vai ser o maior parque de Pontevedra, nunha zona de crecemento e necesario, non? A actuación céntrase actualmente na preparación dunha plataforma a 23,5 metros sobre o nivel do mar, que estaría un pouco máis elevada en algúns puntos da parcela de 34.650 metros cadrados. A intervención ten un orzamento de 5,3 millóns de euros e conectará a cidade da Xustiza coas rúas Entrevías e Otero Pedrallo. E o que vamos a facer é conectar todo o barrio da Parda, que está en crecemento, pois con o resto da cidade a través do Paseo do Gafos, que conectaría despois de Entrevías en Otero Pedrallo, non? Unha das características deste parque será a presenza dun río artificial froito da canalización de varios olleiros que se atopan na zona e que atravesará a parcela. Localizaronse os olleiros que están nesa parte de aí, que se canalizarán por unha especie de canal ou de río artificial, menos agua da que en principio estaba prevista, pero sí que hai olleiros que están nesa zona máis alta e se conectará todo para darlle, bueno, vai a ser, digamos, un eixo, non? Esa canalización de agua de todo o parque, non? Os traballos de construción deste parque contemplan tamén outro dos proxectos que o goberno local ten para o futuro desta parcela. Así reservaránse 10.000 metros cadrados para o pabillón de deportes. Eu creo que daqui a final de mandato se poden tomar moitas decisións desde co estudio de viabilidade que temos que ter, decidir definitivamente que tipo de deportes van, que tamaño ten que ter, etc. E logo tomaremos a decisión. Pero eu quero deixalo todo perfectamente preparado antes do próximo mandato. Independentemente que non se inicie a obra ou que non ou que sí, igual se pode iniciar, non sei, depende como evolucione todo, non? Pero agora temos outras cousas en marcha. Na parcela construirase ademais un aparcadoiro con máis de 200 prazas e un gran parque infantil na zona máis próxima ao acceso polos xulgados. Tamén se poderá entrar no espazo pola rúa Entrevías, onde haberá outro pequeno aparcadoiro.